Despois de que durante un tempo o albergue de Carril fose un cabalo de batalla entre a Xunta e o Concello de Vilagarcía, esta mañá as instalacións entraron en funcionamento. Fixérono 3 meses despois de que a Xunta e o Concello asinasen un convenio e 3 anos despois de que as obras estivesen rematadas. Esta é unha satisfacción, un día que se pon en marcha un albergue novo, por primeira vez nunha ruta marítimo-terrestre como a ruta do Mar de Arousa. Como sabedes, son 30 prazas e esperamos que esta ruta, que a pesar de ser marítima, xa empeza a ser frecuentada por peregrinos que fan o camiño a pé, empece a ter ocupación desde o primeiro momento. Así que hoxe, co servizo xa en marcha, converténdose no albergue número 78 da rede Xacobea, palabras de agradecemento entre a Xunta e o Concello Vilagarcián. Logo dos desencontros falan de exemplo de cooperación entre administracións. Primeiro o Concello cedendo un espazo e a Xunta, a través de un convenio, amueblando e poñendo a disposición dos peregrinos. Agora mesmo, calquera peregrino. É fruto deste traballo entre ambas as institucións, pois hoxe estamos aquí nesta apertura deste albergue. Non me quero olvidar tamén dos técnicos da Axencia Galega de Turismo que traballaron da man do Concello de Vilagarcía, dos técnicos do Concello para poñelo en marcha canto antes. O alcalde celebrou a posta en uso deste servizo, converténdose, dixo, nun dos mellores albergues do país, en estes momentos o máis moderno. Vai a ser un luxo que temos en Vilagarcía, un luxo que temos de ter ao Carril dentro do noso Concello, de ser parte dos entornos máis privilexiados de Galicia, o que queda que agora facer moitas visitas a este albergue e que os peregrinos disfruten do mellor albergue máis moderno de todos os que hai en Galicia. O inmoble foi cedido polo Concello de Vilagarcía o pasado mes de marzo e foi necesario dotalo de material e dar de alta os distintos servizos para a súa posta en funcionamento. As instalacións contan con 30 prazas distribuídas en 5 dormitorios. Coa apertura hoxe, Turismo de Galicia cumpre co compromiso adquirido na cesión do inmoble de abrir as súas portas durante este verán.